O Panamá, um nome que imediatamente evoca a imagem de um canal monumental, é muito mais do que essa façanha de engenharia que uniu dois oceanos. É uma nação vibrante, um caldeirão de culturas, uma joia geográfica que serve como uma ponte literal entre dois continentes e uma ponte metafórica entre mundos. Em seus meros 75.517 km², este país da América Central exibe uma riqueza natural e humana tão densa quanto sua floresta tropical, uma história de importância global e uma presença contemporânea que o posiciona como um ator-chave no cenário econômico e geopolítico mundial. Seu apelido, a Ponte do Mundo, Coração do Universo, não é mera hipérbole, mas uma descrição precisa de seu papel histórico e de sua essência. Curta, inscreva-se e compartilhe. Vamos começar. A história do Panamá é inseparável de sua geografia. O Istmo, essa estreita faixa de terra, emergiu há cerca de 3 milhões de anos, um evento geológico que transformou o clima do planeta e possibilitou o grande intercâmbio americano, o movimento massivo de fauna e flora entre a América do Norte e a América do Sul. Essa história pré-colombiana, marcada por culturas como a Coclé e a Gran Chiriquí, já prenunciava o papel do território como um centro de trânsito. No entanto, foi a chegada dos europeus, liderados por Rodrigo de Bastidas e, posteriormente, por Vasco Núñez de Balboa, que descobriu o Oceano Pacífico en 1513, que consolidou o destino transcontinental do Panamá. Rapidamente, tornouse o ponto de partida e chegada da prata e do ouro provenientes do vice-reino do Perú, establecendo os famosos Camiños de Crucis e o Camiño Real, rotas que fizeron da cidade do Panamá a segunda cidade máis importante do Imperio Español nas Américas. Esa primeira era de ouro lançou as bases para súa identidade como un centro de comercio e tránsito. A verdadeira transformación e o ápice de súa relevancia global ocorreron con o Canal do Panamá. A idea de un atallo interoceánico era un soño que remontaba á era colonial, revivido no século XIX pela corrida do ouro na California. Os franceses, sob a liderança de Ferdinand de Lesseps, tentaron o proxecto, mas foron frustrados por doenzas tropicais e desafíos técnicos. Posteriormente, os Estados Unidos asumiron o proxecto e após un complexo proceso geopolítico que incluiu a separación do Panamá da Colombia en 1903, o colosal proxecto foi concluído e inaugurado en 1914. O canal non apenas encurtou drásticamente as rotas marítimas globais, como tamén redefiniu a soberanía e a economía panameñas por un século. A completa reversão do Canal do Panamá ao control panameño en 1999, grazas aos tratados Torrijos-Carter, marcou o inicio de unha nova era de plena soberanía e gestão nacional, culminando na expansão do canal em 2016, uma demonstração ousada da capacidade de engenharia do Panamá em se adaptar aos modernos meganavios. O canal, com suas eclusas de Miraflores, Gatún e Culebra, não é apenas uma via navegável, mas o coração pulsante da economia do país, impulsionando um setor robusto de serviços, finanças e logística. Para além do comércio agitado, o Panamá esconde uma fascinante diversidade humana. A população é um vibrante caldeirão cultural, resultado da confluência dos colonizadores espanhóis, dos africanos trazidos durante a era colonial e para a construção do canal, e de uma onda de imigrantes de todo o mundo, atraídos pelo desenvolvimento econômico, chineses, indianos, árabes, caribenhos e europeus. Essa mistura se reflete na gastronomia, na música e, sobretudo, no caráter acolhedor e cosmopolita dos panameños. No cerne da identidade panameña estão seus 7 grupos étnicos indígenas recoñecidos, que preservaron súas tradições, linguas e modos de vida a pesar da modernidade ao redor. Os Guna, famosos por súa sociedade matriarcal e intrincados costumes, son un exemplo diso. As molas, os tecidos geométricos, feitos de camadas de tecido, que serven tanto como vestuario quanto como arte narrativa, son encontrados principalmente na región de Gunayala, un arquipélago con centenas de illas paradisíacas no Caribe. Seu sistema político e cultural é un exemplo de autogoverno indígena ben sucedido. Os Emberá e Bunan, mestres na tecelagen de cestos e na escultura en tágua, viven ao longo dos rios da selva de Darién e nas margens do Canal do Panamá. Há também os Njabe Buglé, o grupo mais populoso, que reside nas montanhas do oeste, coñecidos por seus tecidos coloridos, chácaras, bolsas e seus chapéus pintados. Por fim, os povos Nasoteribe, Bribri e Bocota mantêm seus costumes nas regiões fronteirizas com a Costa Rica e nas áreas de selva. Essa coexistência de culturas é uma prova da tolerância e da riqueza antropológica do país. As mulheres panameñas, nesse contexto, não são apenas pilares dessas culturas indígenas, como as líderes Guna ou as artesãs Emberá, mas também conquistaram seu próprio espaço na modernidade, destacando-se em áreas como política,
Academia, esportes e negocios, en unha sociedade que, como moitas na región, luta pela igualdade de género, mas que ten apresentado progresos notáveis nas últimas décadas. O ambiente natural do Panamá é un tesouro mundial por si só. A geografía do istmo faz dele un corredor biolóxico crucial, abrigando un nível de biodiversidade desproporcional ao seu tamaño. O Parque Nacional Darién, que faz fronteira con a Colombia, é un dos poucos lugares no mundo onde a rodovía panamericana é interrompida, o famoso tapón de Darién, deixando un vasto territorio inexplorado de floresta tropical virgen, patrimonio mundial da UNESCO e lar de especies endémicas e grandes felinos. O país é un paraíso para observadores de aves, pois está localizado na rota migratoria de millóns de aves que viaxan entre a América do Norte e a América do Sul. Lugares como o Parque Nacional Soberanía e a Estrada do Oleoduto, perto da capital, son mundialmente famosos pela facilidade con que tucanos, quetzais e a arpía, ave nacional, poden ser avistados. Curta, inscrévase e compartille. O litoral do Panamá é igualmente espectacular. Na costa caribeña, Bocas del Toro ofrece unha atmosfera relaxante, con praias de areia branca, recifes de coral vibrantes e unha mistura de culturas afro-caribeña e latina. Na costa do Pacífico, a península de Azuero mantén vivas as tradicións folclóricas, con carnavais e festividades que celebran súa heranza española e rural. A illa de Coiba, antiga prisón e agora Parque Nacional Mariño Protegido, é un santuario para a vida mariña, incluindo tartarugas, baleias jubarte e unha rica populación de peixes. A cidade do Panamá é a capital e o epicentro desa converxencia. É unha metrópole de contrastes fascinantes, onde arrañaceos ultramodernos que refleten seu status de centro financeiro se erguen ao lado de ruínas históricas. O casco antigo, ou bairro antigo, patrimonio mundial da UNESCO, é un labirinto de rúas estreitas de paralelepípedos ladeadas por edificios coloniais restaurados en tons pastel. Este bairro testemunhou a reconstrución da cidade após o saque de 1671 pelo pirata Henry Morgan, que levou ao abandono de Panamá Viejo. Súas ruínas permanecen como un sitio histórico e arqueológico próximo á actual capital. A combinación de vida nocturna vibrante, gastronomía requintada e o peso histórico do bairro antigo o torna un destino cultural imperdível. O sector financeiro do Panamá, impulsionado por súa moeda, o Balboa, que ten paridade con o dólar americano, e por súa localización estratégica, floreceu. O país consolidou súa reputación como un eixo logística e servizos bancarios, atraindo investimento estranxeiro e facilitando o comercio regional e internacional. A Zona Franca de Colón, a maior do hemisferio occidental, é outro motor económico que reforza a vocación comercial do país. A pesar do suceso económico, o Panamá enfrenta desafíos, como a necesidade de diversificar súa economía para alén dos servizos e da logística, fortalecer súas instituicións democráticas e gerir o impacto ambiental do desenvolvimento. A presión sobre o Darién, resultante do aumento dos fluxos migratorios irregulares en dirección ao norte, representa unha complexa crise humanitaria e de seguranza que exixe unha resposta regional coordenada. No entanto, o espírito panameño é de resiliencia e adaptabilidade. O país superou décadas de influencia estranxeira, recuperou súa soberanía sobre o canal e conseguiu construir unha democracia funcional. A cultura panameña se expresa en seu folclore, con súa elegancia vestido de saia, unha obra de arte téxtil e súa música que varía do contagioso típico, música folclórica, as fusóns modernas de reggae e salsa que resoan en seus bairros. Afinal, o Panamá é un país de conexóns. Conecta o tempo, sobrepondo a historia precolombiana e colonial ás finanzas hipermodernas. Conecta continentes, servindo como ponte natural e artificial. Conecta culturas, forjando unha identidade única na confluencia do global e do local, do indígena e do cosmopolita. É un lugar onde a floresta tropical encontra o arrañaceu, onde a lingua njabe é falada ao lado de unha transación bancaria internacional e onde a enxeñaría humana se submete á forza do mar. É un país pequeno en tamaño, mas gigantesco en seu impacto global. Un tesouro que continúa a surpreender e, fiel á súa historia, está sempre en movimento. Explorar o Panamá e compreender como un simple istmo pode, literalmente, ter unido o mundo e, nese proceso, dado orixen a unha nación de complexidade e beleza incomparáveis, un verdadeiro corazón do universo. A promesa do Panamá reside na súa capacidade de equilibrar o seu papel como motor global con a conservación da súa inestimável riqueza natural e cultural. Ese equilibrio se manifesta na coexistencia da enxeñaría moderna con a exuberante biodiversidade, unha dualidade que define a identidade panameña. O canal non é apenas unha proeza técnica, mas un símbolo da ambición humana e da súa ligazón como mundo, atraindo persoas, ideas e mercadorías de todos os cantos do planeta.
No entanto, alén desa arteria vital, encóntrase un tesouro de ecosistemas intocados, desde as densas selvas de Darién até os recifes de coral do Caribe e do Pacífico, que abrigan unha variedade impresionante de flora e fauna. O Panamá, máis do que un istmo, é un país que ensina o valor das encrudilladas, a importancia de ser un ponto de encontro, non apenas de navíos, mas tamén de soños, historias e ecosistemas. Súa posición geográfica estratégica é a forza motriz por trás de un vibrante caldeirón de culturas, unha tapezaría onde o ancestral e o moderno coexisten en unha fascinante armonía. A diversidade de súa populación, con a marcante presenza de culturas indígenas como os Kuna, Emberá e Wounan, acrescenta unha camada inestimável de riqueza, mantendo vivas tradicións ancestrais que contrastan lindamente como dinamismo cosmopolita da capital. Ese contraste é sentido en todos os cantos, desde os arrañaceos da cidade do Panamá até os remotos territorios indígenas e as exuberantes florestas tropicais que abrigan unha biodiversidade incrível. O Panamá garante que seu apelido, a Ponte do Mundo, continue sendo unha realidade viva e próspera para as gerações futuras, unha nación que tanto esconde quanto celebra a magnificencia de seu canal e a humildade e riqueza de súas mulleres, súas selvas e seus povos nativos. O Panamá é, en esencia, unha demonstración de que o ponto máis estreito do mapa pode conter a maior amplitude de experiencias humanas e naturais, oferecendo unha aula magistral sobre como a prosperidade económica pode camiñar lado a lado con a preservación do patrimonio natural e cultural. Curta, inscrévase e compartille. Até a próxima!